các đều máis a Cotío, como xa sabedes, son nos espazo de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nos Fátima Gómez, a creadora de Farruca, unha cervexa diferente, xa conocida por todos aquí no Carballiño, para presentarnos unha nova variedade que moi pronto podemos disfrutar todos. Que tal, Fátima? Como estás? Moi ben, graciñas. Bueno, como acabo de comentar, traesnos unha novidade para este verán. Contanos en que consiste esta nova cervexa. Por mira, aquí temos a Paranoica. Uh -huh. eh, a primeira dunha serie de tres, que se caracterizan sobre todo porque os axuntos son especias. ¿no? Uh -huh. Esta cerveza leva gengibre e hibisco, a paranoica. Eh fabricaremos eh moi prontiño, moi prontiño Renegada, que vai levar eh herba luisa e limón, é uh -huh. unha cerveza de trigo. Esperamos que pa final pa final do do ano salga caótica, que vai ser inda unha sorpresa, Ainda estamos preparando uh -huh. a recetiña un pouco para que para que pegue ben po inverno, uh -huh. po fresquiño bueno, sabemos que estas tres están máis centradas quizáis no comercio local para poder desfrutarlas aquí no Carballiño, aínda que outras das que xa coñecemos todos sí que están moito máis internacionalizadas. Non? Sí, evidentemente as, as colaboracións que teño feito con outros fabricantes, con Impecatus sobre todo, eh, salieron fora ao mercado internacional, estuveron en Rusia, en Lituania, en Bélgica, en Holanda, pero a Farruca está centrada máis no, no mercado galego, no mercado local ahora mismo por temas de restriccións, por temas uh -huh. de COVID, entonces estamos nos centrando un poquinho máis en eso, no, no mercado local. Decir que xa está en, en casi todos os locales eh, de uh -huh. confianza, Eh, nas Lorregadas, na Bodeguilla, no Sete Flores, no Caserío, no Lo 27, eh, no Ernesto, no Sete no no Bardo Xamón, e igual se me olvida, eh, no Gelo, uh -huh. eh, que podedes pasar cando queredes a probalas e degustalas, porque a paranoica ademais, ahora que empezó calorciño por fin, uh -huh. eh, pois pues é unha cervexa moi moi refrescante e eh, diferente, eh, diferente, eu penso que a xente lle vai sorprender. Precisamente, por eso se caracterizan por ser diferentes ás cervezas normais, digamos. Uh -huh. Eh, bueno, contanos, cantas estas agora mesmo xa fabricadas. Pois pues mira, eh, aparte das colaboracións, eh, fabriquei negra, fabriquei calabaza, a rubia que é a nosa bandeira de marca, eh, Isla Pasión, Isla Guayaba, Citrabot, e agora mesmo pois pues, estamos con esta serie de tres, Paranoica, Renegada e Caótica. Eh, eh, nada, espero que, que a xente se anime eh, a probala sobre todo, ¿no? Bueno, de onde nace un pouco esa inquietude tua por probar estas novas variedades, Cácero Beixa? No mercado das cervezas artesanais mm, o público de feito demanda un poquinho eso, non? O, uh -huh. o típico público de cerveza artesana o que busca é probar cousas novas. Non? Uh -huh. Entonces, eh, temos a Rubia que desde o principio, desde faixa nove anos que empecéi con isto da cerveza, eh, é a mesma receta basicamente, con pequenas variacións, uh -huh. para que se manteña sempre eh, casi igual no tempo, para que a xente reconozca a farruca por esa cerveza. Uh -huh. Pero evidentemente eh, o mercado pide que, que se fagan pois, pues, novas experimentacións, que se utilicen eh, novos, novos produtos e busques un pouquinho, buscar cousas novas e cousas diferentes. Uh -huh. e bueno, quizáis é un pouco unha pregunta tonta, porque xa todos te coñecemos moito, pero de onde saiu ese nome, precisamente? Hombre Farruca, <laughs> eh, né nun principio empecé a fabricar cun compañeiro que se chamaba, que se chama Rubén. Uh -huh. Entonces foi un pouco Fátima eh Rubén Compañía Asociados por Farruca, ¿no? Uh -huh. Después unha vez que empiezas a indagar o que é o nome, as connotacións positivas, as connotacións negativas que ten, pois eh a verdade que me gustou, gustou me a forza sobre todo que que ten o nome, ¿no? uh -huh. E que tamén ten eh, a súa raiz galega, ainda que a xente no sí. no, no, no pense. Pero sí que tenga su raíz galegas. Entonces decidí en decidín apuñelo. Sobre todo porque pienso que es un, un hombre que tenga que ten gancho, que tenga sí, fuerza. que tenga fuerza, sí. bueno, sabemos que, ademais, para o que queda de ano, aínda que agora mesmo estamos un pouco así con esta pandemia, tedes outro tipo de actividades, tamén, pois, un pouco relacionadas con isto. Contanos un pouco como está ese calendario. Sí, bueno, tamén viña un pouco eso, pois, a contar de a Xentiña que, que temos varias cousas en, en mente, pa, en canto podamos, en canto a restricción nos lo permitan, pois, retomar un pouco todas as actividades que tiñamos xa de, de anos anteriores, non? Temos a idea de preparar unha, unha andaina solidaria uh -huh. Para recoller plástico Por a zona onde vivo, a Escalda de Partovia-Monte Grande uh -huh. Que está todo bastante sucio e, Entonces a xente que vaya É e, e que traiga un, un, unha bolsa de basura chea de plástico sí. invitaron a invitar unha cerveza E un pinchiño, farase un evento despois uh -huh. eh, Pois para celebrar que limpamos un pouco A parte, a idea tamén é, Por esa zona é moito vertido eh marcalo eh, deixalo a en maus de de quen compete uh -huh. para que se está ben que fagan algo para para recoller, non? Uh -huh. Porque a verdade é que é unha pena darse un paseo polo monte ver como está todo cheo de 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 escombros, de plásticos, de de, de que eu non, non non entendo como a xente realmente pois pode pode facer ese tipo de de burradas, digamos, non? Uh -huh. Entón, bueno, pois pues de, de modo particular e eh, tal, pois pues, eh, trataremos de, de poñer o noso granciño de area, non? Uh -huh. Eh, despois retomar eso, eh, temos pendiente o quinto aniversario que non se pudo celebrar no ano pasado por temas de COVID, entón uh -huh. celebraremos dous en un, quinto sexto aniversario, uh -huh. tirando para setembro, outubro, xa po outono, E tamén faremos unha degustación, pinchos, e, xa, nosa idea xa hai un pouco de música que sempre, que sempre axuda un pouquiño a, sí. a diversión e tal. E a Friki Party nivel 3, que foi unha, unha festa que xa, xa como vedes, é a terceira edición sí. e tuvo moito éxito, non? Onde poñeremos xogos de mesa, e, realidad virtual, e que a xente nova tamén teña un espacio e unha excusa para poder xuntarse, sí. poder eso, xogos de mesa, como Catán, como eh, Gris, ou uh -huh. eh, Magic, o que a xente lle apetezca. ¿no? Eh, tamén trataremos, trataremos de poñer un ordenador para que a a xa xogos clásicos. E, uh -huh. eh, bueno, pois pues, eso, incentivar un poquinho Hace un tanz outra vez, non? Eso que eso sí. que que levamos perdido con con todo isto que está pasando, non? Bueno, espere, por lo de agora, vendo a situación, todavía non teredes datas fixas, pero bueno, seguramente contades con que sí que se pode celebrar todo eso, non? Sí, sí, eu penso que si, sí, ese che digo, eh o dandai da no ser o aire libre, por uh -huh. seguramente estamos esperando tamén que baixe un pouquiño a erva, porque ahora mismo está a erva moi moi alta sí. e sitios onde hai onde hai vertidos, pois se vas por al, non se ven, non? Uh -huh. Entonces, estamos esperando eso un pouquiño, pero eu penso que igual a finales de agosto xa se podría facer. E eh, o resto, pois pues, é nada, esperando a que, a que un pouquinho a situación, porque sí que temos que contar con algún local ou algúns locais que sí. nos, que nos permitan realizar os eventos. Entonces, pues estamos pendientes un poquiño de como evoluciona a cousa, pero bueno, uh -huh. eh ilusionada e eh, eh, penso que e eh, con ánimo e con forza pensando de que sí, de que todo isto vai mellorar e que vamos poder facer todo. Sí, seguramente que sí, esperemos unhas semanas a que isto se tranquilice un pouco. Bueno, contanos un pouco máis de Sandaina, eh cantas edicións tens, te des un pouco xente consolidada, digamos. No, é a primeira vez que é a primeira vez. vez que uh -huh. temos que que vamos que aimos eh facer, uh -huh. de feito cun veciño da de de monte Grande, pois comentámolo, non? E disen, "Bueno, pois mira, eh podemos nos xuntar uh -huh. eh que non tampouco moitísima xente, non? Pero claro, facer sí. dous grupos de 10, 15 persoas uh -huh. que poidan no aire o aire libre, polo monte, dáselle un osaco de basura, lle un os paus con sí. cun pincho para que vayan recollendo e tal, e facelo así en plan eso, merenda, despois e e que a xente se anime. Uh -huh. Se anime que vese realmente todo todo o sucio, sí. o sucio que está o monte porque realmente está moi sucia, que podes, eu aseguro che que eu a veces quedo me sorprendida, porque vense pezas de coches, vense restos de obra de, de, sí, de ladrillos, sí. eh, sillas de plástico, moito plástico, moito plástico, é, é, é triste, é triste, é triste porque temos a, a naturaleza ao noso lado, o mínimo é coidala, e disfrutala, uh -huh pero non, sí. non enchela de, de, de porquería. Eu xa te digo que é algo que non me colle na cabeza, por iso tamén o rollo desta de, ini de, esa, de iniciativa. Xa uh -huh. poremos unha lista, xa te se digo, será, será pouca xente, xa cousa funciona, sí. repetirase. Eu penso que que pode que pode funcionar porque sí. a xente cada vez estáse concienciando un un poquiño máis, non? Sí, quizais ainda falta ese pouquinho, agora que a mascarilla parece que temos outra excusa para tirar o chan sí, sí. eh pois fai falla un pouco de apoio a esas concienciacións todavía. Es, exactamente, pero bueno, trataremos. Que penso que con pequenos con pequenos actos uh -huh. como este, pois igual se se toca a conciencia da xente un, un chisquiño, non? sí, sí e, sí. e, das institucións, porque non só é a xente, tamén son as institucións, entendes? Porque o que non é normal é que haxa eh, un camiño enteiro cheo de vertidos é que nadie se lle dé por ir recollelo ou marcalo ou facer algo. Sí, sí, totalmente. Ou facer algo. Eu penso que eu non teño un camión, que se eu tuver un camión, aseguro che que iría, que iría recollendo, por sí, sí. porque cada vez que vou a monte levo unha bolsa, e sempre uh -huh. acabo traendo cousas. Sí, sí. Entón, pois, pois a, ver se, a ver se resulta e a ver se a xente se conciencia un chisquiño máis porque temos, temos ao noso alrededor unhos montes maravillosos, unha fauna estupenda e é unha pena, unha pena que, estu, que estemos estropeando entre todos así. Uh -huh. Pois nos estaremos encantados de, bueno, darlle voz e que okay. toda a xente pois se anime a poder acudir e a mellorar un pouco vos os nosos montes como antidis. Encantados okay. de verte con nós, Fátima, e estaremos moi pendentes das vosas novedades. Moitísimas gracias a vos, llego encantada de, de vir aquí, faceros unha visitiña cando sea cando queiras, este é a túa casa, xa sabes. E os nosos espectadores, xa sabedes, como sempre, vemos mañá de novo en Acotí.